O Percebe non repunta no son, os profesionais non son capaces de coller o tope e non hai cría, o que desperta preocupación no sector. A Confraría do Porto do Son mantén a actividade ao longo do ano grazas á alternancia de artes e a chegada de algún cerqueiro que traballa preto da zona e se achega ao porto local a descargar. Un dos seus principais produtos é o polvo, aínda que tamén tiña unha maior presenza o Percebe. Nos últimos tempos esta especie foi perdendo protagonismo, algo que lamenta o patrón maior, Emilio Queiruga. Temos uns anos fatal, mal, estalles costando moito coller o tope, non sei que pasa co Percebe, que non pega nas pedras, que non cría. O precio é moi bo, pero bueno, aquí había barcos que diversificaban, ou sea, barcos que teñen outros permes e que en este tempo iban ao Percebe, e ahora mesmo non están indo porque compensalle máis ir a outros artes. Os percebeiros non están indo por este valioso recurso porque non o están a topar, polo que buscan formas de poder recuperalo. Tiñanos 5 kilos por home e baixámolo a 4. E hai días que nin o collen. Sabes? Si, está o recurso está tocado. Eso que xa che digo que eles que xa miraron nunha reunión de percebeiros, pois dixeron que había que tomar medidas e eles mesmos baixaron a 4 kilos. Ainda que lamenta que se o Percebe non cría, as medidas propostas non servirán de moito. O sea, xa tomaron medidas que foi reducir e despois eso, que ao ter os barcos que diversifican, pois tamén vai menos xente, ao non compensarlle vai menos xente, tamén o recurso sufre menos. Situación que se ven dando nos últimos anos, polo que non hai moita esperanza entre os profesionais. Unha cousa que, bueno, que é general, o sea, non é só da nosa cofradía. Estamos falando todas as cofradías e temos un pouco de medo, e estánse facendo estudios a ver que pode pasar, porque tamén pasou Camixilla fai 2 anos que tampouco criou, en cambio ano pasado xa criou, pero Percebe non dá criado. O sector espera con ansias os resultados destes estudos para saber que lle pasa ao Percebe e implantar medidas que si poidan axudar a súa recuperación.